Boa tarde, boas tardes a todos e a todas. Para min é unha inmensa alegría recuperar a alma mater de Lugo Poética, a persoa, o ideólogo e a persoa que deseñou este proxecto. E, bueno, pois é unha satisfacción enorme. O primeiro día mandábamoslle apertas moi cariñosas e desexábamoslle pois unha pronta recuperación e, bueno, pois parece que as nosas palabras máis a gran axuda que prestaron os médicos e as médicas pois fixeron efecto. Así que estou moi contenta de ter connosco hoxe a Xulio Xiz. Non sei se queres dicir unhas palabras, así que. Bueno, pois boa tarde. En primeiro lugar, grazas polas dúas intencións que sempre son interesantísimas e que de alguma maneira sempre chegan de xeito directo. Hasta agora seguín o Lugo Poética de forma en diferido e hoxe quixen estar aquí porque podía estar aquí verdadeiramente en directo. Entón, bueno, pois véndovos desde fora ou desde aquí dentro, é unha alegría tremenda, primeiro por comprobar que a vida é unha sucesión de dificultades e de cousas agradables que se van alternando e que de algunha maneira de todas elas temos que sacar algún tipo de enseñanza de cara ao futuro. E en segundo lugar, comprobar que unha veces ten acertos plenos cando acudín, pois, digamos, a José Carlos Ulloa nun momento de apuro, sabendo que tiña a seguridade de que o iba a facer mellor que a min. E comprobo que é unha satisfacción saber que é posible, non? Claro que é posible. É unha satisfacción comprobar que quen se achega de novo o fai moito millor, porque eu poido ter intuición, experiencia, sentimento pola poesía, si se quere, pero que la parte de todo eso ten o coñecemento científico e a creación poética e a expresión dun ensinante. Mais non se podía pedir. E é, pois, verdadeiramente o chanzo seguinte ao que eu facía por intuición e por afición, ver que se consolida e que supera non só as miñas pretensións, senón calquer cuestión que se fixera antes. Grazas a todos, especialmente a Juan Carlos, a José Carlos. Bueno, pois moitísimas grazas a ti por estar aquí presente, por crear este proxecto tan maravilloso, por suposto a Xosé Carlos por aceptar o desafío, porque eu sei que non era fácil, que eran palabras maiores, pero bueno, como moi ben dice aquí Xulio, pois saíu ao quite e non defraudou, máis ben todo o contrario, estamos moi contentos con el como presentador. Bueno, pois lembramos que estamos en Lugo Poética 2025, este proxecto ideado por Egeria, concretamente por Xulio Xiz, conta coa colaboración da UNED de Lugo e da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral de Política Lingüística. E, bueno, continúa a acción poética que, como comentamos, xa iniciáramos no ano 2024 e imos desenvolver ao longo de 6 xoves neste último trimestre do ano. Quero expresar o meu máis profundo agradecemento pois a Ana Vila Portomeñe e a Paco Ledo pois por acompañarnos aquí esta tarde. Moitísimas grazas, que son ademais dous referentes da poesía galega contemporánea. Quérolles expresar a miña gratitude pola súa xenerosidade, pola emoción coa que comparten a palabra e, bueno, por achegarnos a través dela a esencia máis viva da creación poética. Moitas grazas. Pois aquí seguimos, un ano máis, con estes encontros de Lugo Poética 2025, reafirmando, como non pode ser do outro xeito, o noso compromiso coa palabra, coa cultura e coa lingua galega. Agora xa lle deixo o testigo a Xosé Carlos Ulloa para que nos conduza a través deste camiño poético polo que imos vagar esta tarde. Moitas grazas. Ai, isto, tú non che fai. Bueno, benvidos todos, benvidas todas, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Aínda que me aterra a cantidade das formas canónicas para transmitir o agradecemento, quédome con tres. Para min, as máis sinxelas, as máis humildes e, por iso, as máis bonitas. E así vos digo, grazas, moitas grazas e moitísimas grazas. Agradecido eternamente ao meu ben querido e admirado don Xulio Xis Ramil, que hoxe nos agasalla coa súa presenza e que logrou, pois, ruborizarme, de verdade. Todo o que dixo, pois, penso que en pouco ten razón, pero bueno, agradézocho eternamente. A don Valentín García Rodríguez, secretario xeral da Lingua, a dona Ana Traseira, directora desta casa, na que nos sentimos como na nosa, xa que o teu sorriso e a súa xenerosidade enchen de poesía os corazóns e as almas. Grazas tamén ao colectivo Egeria, xa que todos eles fan que este Lugo Poética sexa unha realidade. Ben, agradecido a todos e a todas vos, os que estades hoxe aquí presentes, os que nos seguides por internet e os que nos veredes en diferido. Vós sodes os verdadeiros protagonistas, porque senón nada disto tería sentido. Outro xoves máis no que este salón se viste de gala para recibirnos, para escoitar dúas voces que nacen da terra e que falan coa forza do vento que move o millo, coa tenrura da choiva que cae sobre as leiras. As súas voces vannos levar ao lugar onde a memoria e a poesía se confunden. A nosa terra, bueno, dicir que somos os tres de Taboada, máis ou menos, non? O noso útero natalicio, a nosa terra nai, é moito máis ca un lugar no mapa. É unha respiración, un ritmo, unha palabra dita entre o mar e a montaña. Galicia é unha terra feita de silencios e de música, unha terra onde o rumor da choiva soa como un verso antigo, onde o vento leva consigo palabras que semellan esquecidas, pero que sempre, ao igual que os nosos emigrantes, atopan o xeito de volver. Hoxe imos escoitar dúas voces que levan ese latexo dentro, que saben devolverlle á terra, devolverlle á lingua a súa respiración máis fonda. Eles son dona Ana Vila Portomeñe e don Paco Ledo López. Dúas voces distintas, pero complementarias. Ela, coa forza da muller labrega que labra o verbo co mesmo ímpeto co que se ergue cada mañá o campo galego. El, coa serenidade do home que entende o mundo a través das viñas, dos socalcos, das abas, das pedras e dos ríos, cando esculpen o seu destino. A poesía dos dous é labrega, é fonda, como un arado abrindo a terra. Falan das mans que traballan, das aldeas que resisten, dos montes que escapan do lume, da lingua que nos une e dese rural que non é pasado, senón que é raíz. Por iso, será un encontro coa palabra viva, coa poesía galega que non se rende. Que non se rende coa Galicia, porque Galicia segue a cantar. Ben, sen máis demora, vouvos presentar, vou falar un pouquiño agora de Ana en primeiro lugar. Ana Vila Portomeñe, coñecida, alcumada como a poeta labrega. Naceu en Taboada no ano 1969, fixo estudos de auxiliar administrativo e algún que outro curso, pero traballa dende sempre por conta propia na súa pequena granxa familiar. Foi presidenta e fundadora da Asociación Veciñal e Cultural Camiño Real de Meixonfrío durante os anos 2022 e 2023. Presidenta e fundadora da Asociación Mulleres Rurais de Taboada, a través da cal realiza diferentes actividades, entre elas o evento anual de Ruralsía, evento de arte e poesía no seu concello dende o ano 2022. Tivo durante un tempo un oco en Radio Amplitude 660 de Arxentina, dentro do programa Con Vós no espacio Latexos de Ana. Participou en diferentes programas radiofónicos cos seus poemas, así como en recitais poéticos, libros colectivos, etc. No entorno televisivo formou parte en algunha ocasión do xurado de Miss Vaca no programa Luar da TVG. Tamén participou no programa Cos pés na terra da mesma canle. Colaborou en numerosas revistas como a revista África, en suplementos de xornais como Yes, da Voz de Galicia, etc., entre outros. Presentou Mulleres, exposición de Mercedes Vázquez Saavedra. Foi pregoeira da 30ª Festa do Caldo de Osos de Taboada no 2022, pregoeira tamén da Festa da Malla de Lobios no 2024, pregoeira de Dona Verde no 2025 en Vilar de Donas. Bueno, publicou, temos por aquí os libros, Latexos dunha labrega no 2017, Pintasías no 2018, Sentidos dunha aldea no 2019. Ben, como resumo, dasme os parabéns. Vale, pois entón déixovos xa, pásoche déixoche a palabra para ti, e a ver, creo que vai haber unha sorpresiña. Bueno, pois moitas grazas, é unha honra e un placer, e algo de nervios, pero quero decir que para min é non para min, senón para, ao mellor para a terra toda a labrega, unha ledicia que poida estar hoxe aquí e gozar do sorriso, como decía antes Xosé Carlos de Ana, das verbas de Xosé Carlos, que é un veciño, amigo, poeta, profesor, bueno, a quen aprezo moito, estar ao carón de Paco Ledo, o meu poeta da Ribeira Sacra, que, como dixo José Carlos, non somos todos de Taboada, tanto Xosé Carlos como eu somos da Porta da Ribeira Sacra, en Taboada, pero Carlos está, ou sea, Paco está no centro da Ribeira Sacra, bueno, alí en Chantada. A muller é de Taboada e bueno. E leva pa alí. Bueno, pois somos todos de Taboada. E nada, é unha honra, un placer, sobre todo, estar hoxe aquí en lembranza de todas as mulleres que estuveron polo mundo adiante loitando e sacando adiante o noso rural, as nosas aldeas, e poder saudar en persoa a Xulio Xiz, e máis a Ana Traseira, e alédame moitísimo que poda ser así, sobre todo por Xulio, el ben sabe o motivo. E bueno, gozar da compaña de todos vos e de todas vos. Dicir que, bueno, eu son gandeira, bueno, máis ben labrega, porque veño dunha lareira. Meus pais, meus avós, antes tiñan lareira e eu nacín na mesma casa onde resido, cando había unha lareira. E miña nai estaba ao carón da lareira e sentiu as ganas, pois, de traerme a min ao mundo e subiu pa arriba, pos cuartos lle chamaban daquelas. Parece ser que houbo un pequeno temor de terra, non sei se foi que viña eu ou foi que a terra dixo nada, ao vir esta xa me asustou, pois houbo un pequeno temblor de terra e nacín eu, non? Entón, bueno, pois estou onde herdei o bonito da vida, porque se volvese a nacer volvería a ser a mesma persoa, a ser gandeira, máis ben ser labrega, porque non só estou co gando. Como dixo Xosé Carlos, no rural, nas aldeas, trabállase co gando, ca terra, metemos as mans na terra, sacamos froito, buscamos esa raíz que temos de antes e intentamos forxar novas ramas pa que floree esa terra, non? Entón, bueno, pois nada, teño unha pequena sorpresiña que a miña presentación, como dixo, son moitas cousas que fixen, pero o máis importante é que sigo sendo eu, sigo estando na miña terra e sigo sendo unha muller galega, orgullosa de ser galega e de estar ca xente galega. Como non pode ser de outra maneira, o primeiro que teño que facer, se mo permitides, é un homenaxe a Xulio Cid, un acróstico que fixen para el. E di así: xamais deixe de sorrir, un mundo fermoso es ti, levantando bo porvir, ilusionado no seguir, onde sempre hai vivir. Xamais deixes de sorrir, infindo é o teu existir, Zurcido de valor sen fin. Grazas sempre, persoalmente, por o teu agarimo e tamén porque Lugo ten os teus latexos e alento por moitos, moitos recunchos. Moitas gracias. Co voso permiso, vou o poema. Moitísimas gracias. E agora, pois, creo que xa chegou ben de falar un pouquiño de min e deixareille falar un pouquiño aquí a Paco. Bueno, pero é un privilexio, para José Carlos. É un privilexio tela connosco esta noite. Porque con Ana chega unha parte esencial de Galicia, como vedes, de Galicia, da Galicia profunda, dende esa tenrura da muller labrega, da muller que traballa, da que canta e que non se rende. Paco Ledo, vámolo presentar, o poeta da Ribeira Sacra. Naceu o 11 de febreiro do 1952 en Mariz, Chantada, onde reside. Colaborou en diversos proxectos literarios como Roteiros de Monterroso, Teo, Padrón, A Coruña, Taboada, Sarria, Chantada. Participou tamén en multitude de recitais e libros colectivos. Publicou como libros de poemas Poesía dun labrego, Nos cumes do cántico, Sentimentos, Nos portelos da memoria e un libro de haikus galegos. E ten dúas obras de teatro, A carón da lareira e No medio da treboada. Paco, cando queiras. Bueno, pois eu, boa tarde en primeiro lugar. É unha honra estar neste encontro poético e dar as gracias á dirección e a quen fixo posible todo isto. E claro, suscribir as palabras de Ana Vila, que falou ben. Entende? Polo tanto, eu pouco máis teño que decir. Voulles pasar a ler un poemiña. Puta, parece que me faltan ahora os nervios a min tamén ahora algo. Contagieite, como ten que Vamos ser. Ir. O poema chámase O fin e ao cabo. Síntome pendurado dos anos e pregúntome pra ir a ningures. Loito a vida para abrirme paso e as costumes apagan as luces. Chegado o remate perdo o tino e afógame o xermolo da lentura. Empolingrado nas lembranzas escoito na inso unha voz núa. E no antergo colo da memoria, abrindo paraugas do porvir, repousa ca música da historia o soño co que se pode sentir. A anguria crávase nas entrañas, tímida ollada agarda a chamada. Abrigando dos fríos que enganan, sigo sonrindo, pero xa sen esperanza. E a letra hasta me fixeron pequeniña, coña, se eu xa non vexo ben, é que isto, eso é algo nervioso, ponse todo en contra. Se Ana, como vedes, representa a forza, a rebeldía, a dor das mans acariñando a terra dura e fría. Paco, como vedes, encarna a calma fonda do que coñece, que non é máis que a alma da terra. Ben, vamos dividir o acto de hoxe en 8 bloques. O primeiro vai ser Galicia. O segundo, labregos. O terceiro, faenas do campo, bueno, faenas labregas. O cuarto, o despoboamento do rural e os lumes, non? Que estiveron tan de boga. Ferramentas, as ferramentas que empregamos pa traballar a terra, ou que empregaron. A música e o folclore, e pa rematar, a naturaleza e o último, a lingua. Ben, vou abrir cada un dos bloques con tres, catro versos meus para que eles me contesten poéticamente, e non só poéticamente, do xeito que se vos ocurra, non? Vanme contestar, eso sí, con poemas deles. Ben, empezamos co bloque 1, que é Galicia. A ti, miña Galicia, velida dama escultural matrona, a ti encherémoste de aloumiños poéticos dende a pluma da nostalxia. Viviremos en ti, miña musa, miña amada e miña dona, contigo o carón da vida, lonxe da nada negra, sempre xunto a ti. Maxestosa dama céltica. Ana vai recitar, aparte do que queiras aportar de Galicia, din que en esta fermosa terra. Bueno, pouco vou dicir de Galicia, que xa Xosé Carlos dixo aí en verso o que é Galicia, non? Para min falarvos de Galicia é un sorriso sempre cheo de apertas. Estou orgullosa, xa o dixen antes, bueno, porque ten natureza, ten mar, ten monte, ten, bueno, milleiros de recunchos fermosos e moitos, moitos descoñecidos mesmo para nós que vivimos nela, non? Sempre que falo de Galicia, cando falaba na radio ou mesmo cando me preguntan, eu sempre digo que en calquer pobo de Galicia se respira alento e latexos. Latexos daqueles que foron forxando os camiños, que foron facendo vida e deixando a súa pegada, e alentos da xente que quere miralos e respiralos, non? Entón, para min, no corazón, pois sempre teño un sorriso, Galicia é toda ela, cos latexos, cas bágoas, cos sorrisos, pero, sobre todo, non seríamos nós se non tuviésemos o que ten Galicia. Todas as cousas que elas nos aporta, noutros lugares de España supoño que farán o mesmo, pero Galicia é única. Como din por aí, Galicia calidade. Entón, eu vou vos ler dos poemiñas, un que di nesta fermosa terra, e di así. Vou poñer os anteollos estos, o sea que vexo. Entre toxos e silveiras, ao pé dos montes e leiras, con fontes nas carballeiras e moi pretiño as ribeiras, no calorciño das pedras danse bicos a moreas, a lúa, o sol e as estrelas. Nesta fermosa terra, co son das gaitas galegas, pasan as horas moi ledas, cantando eternas verbas. Entre pazos e palleiras, ao carón de rúas e lareiras, con danzares nas fogueiras e moi sinxelas maneiras, no agarimo das festas, lémbranse sempre apertas, portas, fiestras, abertas. Nesta fermosa terra, coa morriña hasta na area, alentan valor as mareas pola vida que faena. Así es ti, Galicia meiga, con dous mares á túa beira. Así es ti, Galicia enteira, que algo de nós levas e con soños e lendas todo de ti nos entregas. E ahora din que. Din que en Galicia hai meigas, e debe de haberlas, nena, porque tanta fermosura ten que ser cousiña delas. Campos, montes e praias parecen saír da nada, e onde queira que vaias, cantan na túa ollada. Días de sol con choivas son música da súa alma, escoitada nas esquinas todas as noites que baila. Din que en Galicia hai meigas e debe de habelas, nena, porque tanta fermosura ten que ser cousiña delas. Pódense contar historias polas miles de tabernas, saboreando as glorias que rematan nas verbenas. Nos choros e nas alegrías xúntanse terra e mar, enchendo de fantasías unha morriña que medra. Din que en Galicia hai meigas e debe de habelas, nena, porque tanta fermosura ten que ser cousiña delas. Da verdade ou da mentira, soiño o sabe ela, esa Galicia ben feita que de todo está chea. Nunca acaba a vida desta luz que alumea na fermosa Galicia coa maxia das estrelas. Din que en Galicia. Din que. Bueno. Vedes como nos seus versos hai amor, hai devoción, hai calidez, hai axilidade, hai paixón, porque Ana entende a poesía como unha forma ou como unha maneira de mirar o mundo, de remexer nel, de transformalo. Paco vai lernos Galicia e a Martiñá. Bueno, pa min Galiza é un conxunto único de lingua propia. Podémola dividir en varias imaxes, labrega, ribeirá e gandeira, e incluso cultural. Como decía Manuel María, Galiza somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia en nós, tes que atopala. Bueno, podíamos seguir falando que é única, en imaxes a cada 100 metros xa cambia a imaxe, que nunca se repiten as imaxes en Galicia. Podíase falar moito máis dela, pero bueno, vamos tratar de falar con algo de poema, si pode ser. E dice: dende o Courel a Fisterra, un pobo con forzas novas, fontes que nacen na serra e as brañas máis mimosas. Galiza ten lingua propia e unha chuiva desnortada para escribir a súa historia aos ríos de bravas augas. Campura en verdes soutos, galegos de fortes brazos, herdanza de unhos para outros, libres de rentas e escravos. E agora podemos ler a Martiñá ou a Ribeiras, porque todo, no, xa, se onte falamos de que, de claro, unha que tanto me daba. Eu leo aquí vos queirades, pero claro, se dicen, falamos que son algo de poeta de Ribeira, tiene que falar algo de Ribeiras. E dice: nas fervenzas milenarias, uces carballos ya cibros, respiran arumas acias nos remansos do Miño. Como as liñas dunha man os ríos marcan destino, onde o vento brúa ceibe, no ir e vir torce o camiño. Nos mosteiros da contorna tocan campás a alborada e vai espertando da sombra a bandeira verde sacra, resoando entre as restrebes como quen non quere nada, vanse dourando os verdes amamantando na terra amada, e o vento esparexa os rezos entre os devezos da ribeira, rezos que non van aos ceos e que quedan con esta bandeira. Bravo, Paquiño. Nada. Moi boa. Bueno, chega. Paco Ledo. Paco Ledo sí. é ante todo un contador de vidas. Alguén que lle pon voz ás mans anónimas que construíron o que somos, as xeracións que traballaron en silencio para ser hoxe o que somos. O segundo bloque, labregos, ninguén mellor que eles para falarnos un pouquiño deste tema. Eu tamén, cando nacín, ulín a terra galega, traballada coas mans desfeitas dos galegos, ulín a carrascos, a carqueixas, a uces e a xestas, a monte, a montaña, penedos e penas. Ana, creo que va a recitar Muller Labrega e Son do Rural, pero antes gustaríanos que nos falases un pouquiño do mundo do labrego. Eu podo falar un pouquiño do mundo do labrego porque estou nel. Pero máis ben, quizáis, en vez de un mundo labrego, teríamos que decir o mundo das labregas, porque eran elas as que toda a vida traballaban fora e viñan á carreira pa facer as cousas da casiña. Entón, eu sempre valorei a muller, pero tamén valorei o home, porque os dous foron quenes fixeron o que temos hoxe, desde fai moitísimos anos, non? Entón eu vía traballar a meus avós, a miña avoa, por desgraza, non? Porque morreu cando eu tiña 3 aniños, pero vía traballar a meu avó, a meu pai, a miña nai, e andaban sempre xuntos, e nas tarefas do campo, nas aldeas sempre se facían os traballos en conxunto, todos os veciños e veciñas, aínda que non se levasen ao mellor moi ben entre eles, á hora de traballar xuntábanse todos, non? Entón, a muller sempre estaba, non digo correndo dun lado para outro, pero sí axudando fora ao home, despois vindo pa casa e facendo as cousiñas da casa e atendendo moitas veces, que aínda pasa hoxe, atendendo na casa aos fillos, e a familia ou o pai ou a mai que teñen, que tamén somos coidadoras, non? Entón, para elas, eu sempre tirei por elas. Nunca dixen que a muller hai que valorala, non? Senón que a muller xa está valorada, xa é valorada, xa é valor en por sí, pero sí recoñecer ás veces moitas cousas que fan falta recoñecerlle. O mesmo que tamén hai homes que tamén lles hai que recoñecer o seu valor, porque tamén están aí apoiando e axudando de algún xeito, non? Pero a muller mesma, ela misma débese sentir orgullosa, honrada, valiosa por o que é, polo que foi e polo que vai deixando. Polo que será non se sabe, porque hoxe estamos aquí e mañá se cadra non. <laughs> O sea que, primeiramente, pois, para elas,. Vou ler este poema que é Muller labrega, que o teño lido moitas veces, pero non podo evitar pasar se non estou aquí, se non o leo. Verdad, Paquiño? Claro. Vai por a túa muller, no, que tamén no, é de no, Taboada. No. Muller labrega, muller de aldea, muller labrega, son as túas mans agarimo da terra. Tes a luz de cada estrela, a beleza da lúa chea, o traballo feito lenda, un regazo calmando pena, abrigo que a todos chega e gran corazón sen fronteira. Muller labrega, muller de aldea, son as túas mans o sorriso da terra. E ahora, como non, pois teño que ler a de, como decía, son do rural, porque nel estou. Que, bueno, está de moito de moda son do rural, pero se o sei, cambiaba yo o nome, puñía son de aldea, son porque de aldea, claro. Somos de aldea, non solamente do rural. Pero bueno, son do rural. Son da aldea é un sitio onde sempre vai algún amigo que temos por aquí tamén facer cousiñas. Son do rural. Son do rural galego, eiquí me tes sin nada de medo, con orgullo na voz e honra no peito. Son do rural galego, eiquí me tes, dil non renego. Traballando nas leiras, faenando no mar, día e noite sen descansar, e sen cartiños no fogar porque moito hai que pagar. Espertando no tempo, soñando con sementar, día e noite sen descansar, coa esperanza no camiñar, para un futuro mellor deixar. Vivan labregos, vivan mariñeiros, a quenes debemos respetar. Os vosos feitos teñen gran valorar, porque sen aldeas non hai que respirar, e sen o mar non hai pinga no pan. Son do rural galego, eiquí me tes sin nada de medo. Con orgullo na voz e honra no peito, son do rural galego. Eiquí me tes, dil non renego, son do rural galego, eiquí me tes, feliz de selo. Son do rural galego e co seu alento, eiquí me quedo. Nas súas mans a palabra convértese en ferramenta, como unha aixada ou unha fouce. Serve para remover, para escoitar os latexos, os segredos da terra. Agora Paco vainos ler, aparte de falarnos un pouquiño da súa experiencia como labrego, vamos ler Vanse os labregos e son de casa pequena. Cando queiras. Bueno, o tema de labregos creo que o domino algo porque labrego son. E publiquei no ano 75 un libriño que se titulaba Poesía dun labrego. Por certo, eiquí en Lugo na editorial Alvarellos, cando era presidente don Enrique, e colaborador Moreira Santiso, que non dirixía, persoa que admirei sempre, sigue admirando alí onde queira que estexa. E como labrego, por herdanza e necesidade, tuve que seguir practicando no oficio. E hai que e sigo, non me queda outra. Bueno, ahora. Vou ler logo de casa pequena e tiña labrega, pero labrega leu na vila e lerei outra a nai ou así unha cousa parecida. Dice, eu son de casa pequena onde solo abriga a palabra. As diferencias son eternas e as libertades escasas. Escoitando os de sempre para dulcificar as formas, quédome ollando a neve por se amansasen as polas. Falaron daquel e do outro, eles son de casa grande, enchen a boca de contos e non contan nada de balde. A liberdade ten un precio nas ciudades e nas aldeas. Cando os homes se achantan, as casas quedan pequenas. E agora o siguiente, pois, falarei caseiros, digamos, que era a nai, caseiros tamén eran as mulleres. E dicía, na noite calceta, lava cosa e remenda, en loita perpetua dende que era nena. A que non pregunta ca forza e ca sacha, busca nas escuras faragullas da nada. Cas mans denegrida e as penas na alma, polas despedidas, foron seus fillos deixando as Galiza, os hórreos caídos, na horta as ortigas, collen as fabas lobas ca tristura no fondo E sabe que os domingos non son para todos. Si quere leo outra, pero chega esta. Chega, hombre. A voz de Paco é un eco que vén do fondo dos vales e das tradicións, pero tamén é unha mirada cara ao que está por vir. O terceiro bloque, faenas do campo, faenas labregas. Terra das segas, das mallas, das muiñadas, terra das matas, das vendimas, das ouriceiras, terra das terras, galaico berce de galegos nacentes, orde da terra nai, enxebre e comunicación das almas galegas. Ana, todo teu. Vas ler Quero presumir e Facendo pan. E o que nos queiras contar será benvido. Bueno, como falabas un pouquiño aí das segas e todo eso, eu quero lembrar tamén, bueno, non sei, hai moita xente que ao mellor non o lembra, sobre todo da xente nova, pero antigamente pois, moita xente da zona de Taboada, Chantada, iban á sega a Castela. Miña mai foi un biquiño pa ela, que está na casiña, foi á sega a Castela. A pesares do traballo, de ter as mans inaquizadas, que eu me lembro que cando andábamos na sega, que eu tamén, meu pai me enseñou, díxome ao mellor, ojalá nunca che faga falta, pero que saibas facer as cousas. Entón, enseñoume a segar, enseñoume a atar os mollos, fixen medas, subín ao palleiro, e si me lembro que miña nai sempre me decía que cando andaba na xega, cando íbamos á sega, claro, ela tiña medo de que eu me cortara co fouciño, non? Que daquelas eran uns fouciños, bueno, os que se usaban pa a sega, así longos, delgados, tiña medo de que me cortase con el e máis que houbese algunha serpe, non? Porque sempre estaban alí esperando. De feito, cando era moi pequeniña, moi pequeniña, moi pequeniña, e eles tiñan que segar, me lembro que me poñían no carro nun ferrado, que eu era unha cativiña, metíame no ferrado para que eu non me escapase pa fora e poñíame no carro pa que non me picara unha serpe mentres eles andaban segando, non? Entón, bueno, aprendín a segar co fouciño, a atar os mollos, a facer todas as cousas que se fan no tema da sega e da malla. Alédome deso porque pasábase moi ben a pesar dos traballos, a maioría da xente andaba sempre cantando, turulando, metíanse uns cos outros, os homes intentaban meterse cas mulleres que andaban cas saias e cos delantales, e bueno, o típico, poñías unha camisa blanca de manga longa para non picarte moito, e as mulleres vestían o pantalón, que daquela fai moitos anos, mira ti por onde, sempre as mulleres andaban con vestido, en cambio, cando era a sega e a malla que iban traballar, poñían pantalón de home para ir a traballar, o sea que mira de onde veñen os pantalóns, o sea. Entón, bueno, pois pouco máis vos podo contar. Vou vos ler, como ben dixo aí José Carlos, a de Quero presumir e Facendo pan. Primeiro, a de Facendo pan, que fixera é un poema que fixe unha vez así á carreira, bueno, non é que sea un poemaza, pero bueno, tampouco está tan mal, porque por algo o fixen, non? Facendo pan. Para facer pan, olla as aldeas e anda camiño de vidas pasadas. Para facer pan, ter na casa fariña, triga. Cousa bonita, cousa leda, gardadiña nas tullas, que conservan ben o gran. Ese gran miudiño, miudiño. Despois levábase ao muiño e quedaba todo esfarelado. E con auga clara da fonte íbamos mesturando cas mans. Poñémoslle lévedo da fornada donte e, por suposto, un chisco de sal. Digo da fornada donte, pero é da fornada anterior e ás veces da casa veciña, que amasou despois de nós. Xa levedada a masa, facemos anacos pequeniños e ponémolo nunha tabla de madeira para que agarden alí o quentiño. Namentras, barremos o forno, que estivo con lume ben acendido. Despois de estar ben limpo o forno, ala, alá vai, o pan po forno. E agardar para comelo, eso sí, para que saia bon, poñer moito, moito agarimo. E agora a de quero presumir porque sí, porque quero presumir. Non che parece, Paco? Xa que estamos aquí, pois hai que presumir. Fas ben, fas ben. Quero presumir de cavar na bouza ou segar centeo, de angazar a folla ou limpar o rego. Quero presumir co sorriso ledo. De andar cas vacas ou lavar no río, de apañar patacas ou esfollar o millo. Quero presumir co sorriso pillo. De podar a chousa ou perder o tempo, de carrexar herba ou subir penedos. Quero presumir co sorriso cheo. De bailar nas festas ou chorar dormindo, de candil nas casas ou lama no camiño. Quero presumir co sorriso vivo. Presumir eu quero de ser labrega, de ser gandeira. Presumir eu quero da xente de aldea, da xente mariñeira. Presumir quero presumir do meu ser galego e ca miña terra sentir. Agora que falaches na primeira das poesías dos muiños, lémbrome que, bueno, supoño que ti tamén, Paco, cando iba ao muiño na besta, non?, que me levaba o avó, aí eu sempre iba rezando que houbera moita cola, porque así quedábamos a dormir no muiño, e aí, claro, con todos os rapaces e as rapazas, pois facíamos festa, non? Música, facíamos troula, e de aí creo que vén a muiñeira, non? Sí. Non sei se me corrixides algún ou non, pero creo que dos muiños, das festas que había nos muiños, veu a muiñeira, non? E unha pregunta, vos, falando das ouriceiras, non? Que mo preguntaron rapaces na clase, tivestes experiencia de levar as castañas, os ourizos das castañas ao monte? Pódesme contar ou pódenos contar, Paco, un pouco do Sí, vamos. como se facía? Apáñanse agora as castañas, logo ahora xúntanse ao lado do castiñeiro e no mes de xaneiro debúllanse, pa que estean máis frescas. Pero onde se gardaban? Na ouriceira, na ouriceira, pero a ouriceira era construíase No, un montón de un montón de orizos ao lado do castiñeiro, tapábase con uns fentos. Ajá, simplemente eran despois aí no mes de xaneiro ou febreiro, pois debullábanas. Lle preguntei outro día a miña sogra aló, porque para que faces así, porque non as collían agora? Dixo, porque despois estaban máis frescas, escóllelas ahora, están duras que non se dan comido, ti non te das cuenta. Dixo, pois, efectivamente están duras. Bueno, pois deixábanse na ouriceira, íbanse collendo para facer o caldo, e estaban moito máis blandiñas. Había zonas, bueno, non sei ao mellor algunha persoa na zona do Courel, por aí, había o que facían así de arredor con terra, pedra, ou con algo, terra, pedra, poñían unhas así redondas, igual que facían ao mellor as alvarizas pa tornar Sí, bueno, o cando oso, metían o mel pa tornar os osos, pois facían así as ouriceiras, Xa. Facíanse así. Nós na nosa terra, onde son eu, alí en Meixonfrío, normalmente as ouriceiras eran moitísimos anos para atrás. Despois normalmente empezáramos a recollelas, recollíamos as castañas e levábamos pa casa e poñíamolas no canizo a secar. Tiñamos a lareira, por riba da lareira tiñamos o canizo. Non en todas as zonas, porque era o que decía antes Paco, cando falábamos de Galicia, que Galicia é un mundo enorme, pois de Chantada a Taboada, de Taboada a Antas, ou digo a Monterroso, que eu estou Chantada pa un lado, Monterroso para outro e Portomarín para outro. Pois nos concellos todos algo distinto sempre hai de traballo e de forma de falar e de todo. Claro, Por eso que ten razón o Paco eso que era alá en Mariza, ahora. Sí, as ouriceiras pa a zona de Chantada facía sí, moito así. Facíanse así. Bueno, despois non te imos perdonar que nos fales un pouco da vendimia, da ribeira. Bueno, a poesía de Ana, a súa poesía, como vedes, vén do rural, pero non fala para nada. Non te escoitei nunca falar nun poema dun pasado perdido, senón sempre falas dun presente que resiste. Paco vainos ler Os pozos de Valdecán, Marica da Ulloa e Arrieiros, neste bloque de Faenas do Campo. Moi ben. Bueno, traballos da Ribeira pois eran moitos e variados, por decir algo. E sobre todo os labregos de antes tiñan que facer de todos os traballos, porque as explotacións eran moi pequeniñas, había que facer o arado, había, non daba para facer todo, como agora agora dedícase a ten 100 vacas, bueno, e dá para pagar aos outros traballos. Como dicía daquelas unha veciña miña, dixe, no, así que vas chamar a nadie se non hai vía un campo a mandar tocar o cebo, home. Entendes? E claro. Bueno, pois agora paso aos pozos de Valdecan. Isto xa entra dentro dos traballos da Ribeira, porque deberon ser uns dos primeiros traballos Casacias, xa o explico o poema, eu non me gusta explicar os poemas, pero isto xa o explica el. Dicíame unha vez, os poemas non se explican. Dice, unha vez nunha ribeira aí de certo señor, díxome unha señora, mira, os poemas non se explican. Ou son moi malos ou nos tes a nós por tontos. E algo de razón tiña. O primeiro parece que non me gustou, pero despois, que razón tiña a señora? Que razón tiña a señora? E este dice así: dos pozos de Valdecán soben as acias as olas, pola gorxa de Castro Candaz, sen mulida nen rolla. E na ribeira encantada beben as augas da neve, pasares de doce calma, almas de pana verde. E amamantan nas calexas os zúcres de Miña e Maio, pastoreando na solaina das devesas, dende auga de Lupe ao faro. Ahora a siguiente. O seguinte tamén era un traballo, os arrieiros, eu casi non o recordo, pero recordo que mo contaban os maiores do meu pueblo, decía, eu fun do arrieiro, levaba o macho sete fanegas, sempre contaban como a xente que vai ao servicio, valentías, e corrían polo monte adiante que non había que nos pillara, pero bueno, e dice así, guiados polas estrelas, sen camiño nen carreiro, levamos sete fanegas moer os muiños do reino. Mollados polos antallos, seguimos o arenteiro. Arre, arre, vamos cabalo que está nevado o alleiro. Para nós non hai domingo nin pousada en Alamparte. Temos que pasar o río antes de que o galo cante. Somos pobres arrieiros por terras do Carballiño. Levamos pan pro ribeiro, do ribeiro traemos viño. Arre, arre, vamos cabalo que pra nós non hai domingo. Sí, se non é nada, non. Non, porque non se vai a aplaudir. Hai que aplaudir, xa, señor. Este outro pequeniño, Marica da Ulloa. Era unha señora que era como as labregas, ascaraban, dixo, deulle un descanso á xugada e sentou no timón do arado. O mesmo que ara, miudiño, medio suco ou azucado. Nas leiras aneiras de pan e millo, onde depluman as pombas, dúcias e dúcias de espigas nos catro regos das voltas. E arromédanse os cucos con música de silabario, na chousa soan cencerro. Ninguén ten medo ao cabalo. Moi ben, Paco. Moitas gracias, moitas gracias. Penso que coñecía a obra de Paco bastante ben, pero todos os días non me deixa de sorprender. Estes son medios novos, porque os vellos seinos de memoria, salíanme mellor, pero por traer agua nova. Vedes que nas túas palabras, Paco, hai pedra, hai música vella, hai sabedoría antiga. Pero tamén hai moita modernidade, porque Paco, entendes que o rural non é un pasado conxelado, senón que a vanguarda está na aldea. Cuarto bloque, despoboamento do rural, os lumes. Fan carrilleiras os valados, reixos centinelas dos tempos, sobre os corazóns dos canteiros que os levantaron. Derrúmbanse as palleiras, os tesouros das familias, sobre os corpos dos que tanto traballaron. Esbarroan os hórreos, os supermercados das aldeas, sobre a alma das airas e da conciencia dos pobos. Morre a aldea, morre a fala, morre a terra, desaparecerá a matria. Ana, lumes nunca máis, fontes afogadas. Aí tiñamos un pequeno, tuvemos un pequeno que estuvemos falando cando chegamos, non? Con José Carlos, o de Lumes nunca máis, foi un poema que fixen para fai tempo, para un evento daquelas que houbera lume xa fai anos. Este ano, por desgraza, volveu a haber lume, por ano volverá a haber lumes. E bueno, é algo que eu sempre A natureza téñolle moito respeto, moito, cando hai tronadas ou cando hai riadas destas da auga, pero o que é os lumes, aparte do medo, porque agora tes o lume aquí e de repente valo quérelo apagar, que, bueno, por sorte ou desgracia tennos pasado alá na aldea, e de repente ven un remoliño de aire, cambia o lume e se cadra quedas no medio, non? Entón, eu ao lume, aparte de respeto, téñolle medo e téñolle máis ca medo, téñolle, non sei a palabra, non sei buscar a palabra porque é como odio non, pero unha cousa de unha grima, unha cousa, porque a persoa que fai, que pon lume, que ás veces o lume din que é que prendeu de forma, é moi raro que o lume prenda así no monte, no campo, non? Cando alguén lle pon lume á natureza, está danando a súa vida e a vida de todo o que nos rodea. Non só a que vai do que vive el ou ela, non, senón de toda a poboación, tanto de persoas como de animais, como do paisaxe e das árbores, non? Entón, bueno, eu iba a ler Lumes nunca máis, pero creo que somente que a palabra xa basta, entón vou ler outro poema, perdoa, pero di que así, di así, porque eu nacín, xa digo, fai tempo nunha aldea e orgullosa dela vivo, entón, pois, o lume que serva solo para quentarnos, para facer a comida, é dicir, para encender a cociña ou asar unhas castañas ahora no mes de outono que estamos, verdad, Paquiño? É o ideal. Que o monte que o deixen estar tranquilo e que o limpen e nada máis. Sí. O poema titúlase Hoxe o rural queda deserto. E di así. Dormida atoparás a terra, se as mans non son alento, e verás tristura nas venas, por olladas de esquecemento. Núas voarán as verbas, cando non escoiten o vento, e mágoa levarán os poemas, por non falar o sentimento. Dor quedará nas lendas, cando non exista tempo, e nos danzares da herba as cantigas serán lamento. Así van quedando as aldeas, e chórame o pensamento, por aquelas leiras ledas que sempre foron sustento. Hoxe o rural queda deserto. Lino algo así non moi ben, porque a verdade é que me dá tristura todo o que vexo últimamente, entón, bueno, perdoade, pero creo que hai. <laughs> E o outro poema era Fontes Afogadas. Ise son tan fermoso que escoitaban as ras fai tempo tornouse calado, cando o camiño das fontes por silveiras foise adornando. A auga cuberta de limos, xa non atopo o sentimento daqueles porróns fresquiños que xuntaban agarimos. No danzar de tantos ríos blanqueaban pensamentos polos moitos lavadeiros espallados de amoríos. Fontes afogadas, en palabras, aínda teñen esperanza de xuntanzas, aínda teñen corazóns de herdanzas. Fontes afogadas, aínda teñen olladas, en elas, amor para desafogalas. Non te quero ver triste porque na túa pluma hai suor, pero hai esperanza. Hai verdade, esa verdade que non se aprende nos libros, senón nas eiras, nas cociñas, nos camiños de lama, no rumor das aldeas que resisten o baleiro. Paco, é o teu turno, vas ler, creo que Arde, Abandono e María, non? Sí. Tres poemas pequeniños. Bueno, eu empezaría cun poema de Serrat que dice: Padre, dime que nos fixo a aldea, para queimala e abandonala. Bueno, isto é traducido á miña maneira, claro está. <laughs> E nas aldeas, quería dicir que nas aldeas, polo menos na miña zona, solo quedamos catro vellos en cada pueblo. E normalmente as casas cun máximo dous. Sí, os novos marcharon. Sí. Quedamos catro alí, eu que sei, resistindo, supoño, Porque sempre vivimos libres polo agradiante e resistindo non querer ir a unha xaula que sabería que nunha residencia morreríamos, eu que sei, unha primavera máis non ou penses menos. Neso, bueno, non penses neso. Eu creo que a xente, as aldeas van a volver a xente non vai, non quere salir das aldeas e quédase solo, sí, dice, non eres, non vou ir para aí, eu tal, non. É por eso creo, sí, pero sí. bueno. Non se adaptarían. Sí. Bueno, a ver se explican os poemas. O primeiro, Arde. Ira de soles e ventos, homes que perden o tino, suspiro o abandono nas cumes do suicidio. Queda soleira de pedra nas serras da Galiza, onde onte estaba verde, hoxe nen malvela cría. Doído ardeu o berro, avíscase fume ao lonxe, furia rompe o silencio para roupío da noite. De negro toda a serra, ata onde chega ollada, de loito queda a terra e a serra sen esperanza. Non, aí parece que non está moi ben o final, pero bueno <laughs> debín escribilo mal. Nada, bueno, estas ahora un ao abandono e a outra a María. O abandono e dice: caeron os brazos e o monte no agro. Na corte dos bois caeu o tellado. Quedamos os vellos arrastrando o pasado. Sen agros de pan, sen leiras de millo, marcharon os fillos, os novos marcharon. Quedamos os vellos sen forzas pro fado. Ca xugada de parceiro e o arado prestado, pagando as rentas, cerrado a cerrado. No. E agora este, a María, creo que é un dos poemas que reflexa hoxe mellor a aldea. Era unha señora que quedou aí soliña, con todos os meus respetos, o nombre non era o dela porque, para que non se soupera, pero alí sábeno todos. Quedouse soliña alí, viña alí, pondo os veciños contaba a súa historia, e logo marchaba, e cando chovía, toda molladiña, e perdíase por lá, e dice, polo agradiante, dice: no medio da treboada, coxiña ca miña solla, roxíndolle os pés espidos, sempre derriba da folla. Era filla de mai de amamanto, pariu cas de palleiro, bolboreta nacida do vento, e María perdida nos eidos. Pequeniño, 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 leve. Paco, a túa pluma é tamén unha forma de resistencia, resistencia pura, eh? Unha maneira de dicir que a Galicia verdadeira é a que se ergue entre néboas e carballos e que segue viva latexando na palabra e na memoria, sobre todo na vosa memoria. Bloque 5, ferramentas. Aí sí que nos podedes contar un pouquiño, posiblemente, das ferramentas que usades na Galicia profunda, <laughs> como lle digo eu, non? E na Ribeira. Eu, aínda que nacín en Lugo, crieime entre xugos, arados, fouciños da sega e fouciños da roza, entre xachos e xachas, rodas, gadañas e angazos, entre forxas de ferreiro e bancos de carpenta, onde creei os meus primeiros xoguetes de madeira. Crieime xunguindo as vacas aos nosos carros, crieime nas segas afiando os fouciños, crieime nas mallas carretando auga, crieime nas muiñadas bailando as nosas muiñeiras. Paco, digo Ana, perdón, antes en cada aldea e abellas, creo que va a recitar agora, sí. Non é así? Sí. Pódesnos falar, se queres, un pouquiño das ferramentas que usas a cotío, ou que usaches, ou que aínda están agora. Vouche cambiar, porque en vez de ler así vou ler ao revés. Vale. <laughs> É que se lle sigo o guión non vai a cousa ben. Eu teño que sempre facer das miñas. <laughs> No, as ferramentas, a ver, a día de hoxe na miña explotación pequena, na miña granxa, que non é que sea unha explotación, poñen gandeiro, o sea, no libro póñenche libro de explotación, pero é unha granxa de toda a vida, unha granxa pequena, non? Entón, é unha granxa familiar das que moitas están loitando para seguir adiante, porque ou agora te metes nunha grande explotación. Como a moitas cousas que están pasando no mundo da industria en Galicia, non? Entón, bueno, na miña é unha granxiña familiar que penso que teñen que seguir loitando, teñen que seguir estando, para que non se perdan moitas das cousas que se fixeron e se están a facer, que en moitos sitios se están a recuperar. Incluso hai zonas hacia o Courel ou por aí que están recuperando aldeas para volver a facer traballos, como o que falabas ti, que me decías de todos esos traballos. Na miña casa, por exemplo, dedicábanse, antes tiñamos cortizos, por eso das abellas, tiñamos cortizos, ahora temos algunha colmea, pero por sorte conservamos algún mel, pero por desgraza veu a vespa esa, a velutina. A velutina está deixando todo, non somente para as abellas, que eso se faltan as abellas din que falta a vida, non? Que se acaba a vida. Pero incluso para as persoas están últimamente facendo moito daño ás persoas, porque antes vías un niño de velutina lá arriba, pero ahora están no chan, incluso non nas silveiras, senón no chan, entón vas andando e pasa o que pasa, non? Entón, eu na miña casa, todos os apeiros que nombrou el, das gadañas, os angazos, o fouciño, inda hoxe, cando vou cas vacas, eu ando rozando os arredores dos prados, non temos a desbrozadora esta de estas modernas, entonces ando co fouciño, que tamén é unha boa forma de facer ximnasia, non? Inda que non se note moito. Entón, na miña casa, meu pai aprendeu a zapateiro, facía zocos, e fíxome uns primeiros zocos, uns zocos pequeniños, que me deu moita mágoa porque non sei que foi deles, que me gustaría telos a día de hoxe conservados, pero bueno. E despois, bueno, aprendeu a zapateiro tamén, facía zapatos pa mamá e para todos, non? Entonces teño as ferramentas de zapateiro e teño as ferramentas de sacar o mel nos cortizos, que non son só as das colmeas que hai agora. Eran as ferramentas, bueno, por moito que vos diga, bueno, pois eran unha cousa parecida a un cinco, que aquí ibas tirando tamén, que se usaban unha ferramenta parecida para labrar a madeira de facer os zocos, non? E as ferramentas eu sigo usando as mesmas, porque teño un angazo pa que andando na erva, teño o fouciño, teño unha gadaña, que por certo, si ando ca gadaña, pero non se me dá perfecto, porque antes a xente íbase, vías unha leira, vías un home ou unha muller, e alá hai unha muller que segaba moi ben, e vías que ca gadaña, e quedaba unha fila de erva, pero perfectísima, non? Como fan agora os cas segadoras. Entón, bueno, pois eso era o que había. E nada, que ogallá siga habendo moitas abellas para sacar mel, moitas aldeas para poder saborear o mel nesas aldeas, non che parece, Paco? Sí, claro. Ese cun traguiño de viño, porque o mel con viño, decían antiguamente que o mel co viño era moi bon po catarro, o sea que fai o vello mociño. Fai o vello mociño. Pois abellas. De aquí para alá sen parar, zumbando de flor en flor. Ledas e tranquilas van no seu voar, enchendo cortizos de amor e tamén de sabor. De amor por un perfecto traballar, onde todas teñen unha función. Quedas ou rápidas no voso bailar, xuntándovos cando hai dor e tamén cando tedes festa. Abellas, eses seres fundamentais da vida, polen de versos endulzando emoción, valiosas abellas da natureza sabia, rima de letras tarareando no corazón, de aquí para alá sen parar, buscando alimento con frío e con calor. Seguras e fermosas no voso pousar, enchendo colmeas de pureza e de amor. De amor que nos permite medrar nun mundo que sen vós será desolación. Por eso sempre haberá un novo comenzar, coidándovos e dándovos o agarimo con valor para que sigandes cheas de dulzor. Pobres abelliñas. Se me escoitan, ahora alén da poesía, van dicir: Ana, tes que volver á escola que hai que cambiar aí cousas. Pero bueno, pa próxima. Ahora, antes en cada aldea. Aí. Antes en cada aldea os carros sempre cantaban. Nos ríos lavábase a roupa e nas leiras a xente asubiaba. Hoxe non cantan os carros, os ríos non teñen palabras e as leiras están apagadas. Antes en cada aldea as lareiras tiñan risadas, nos camiños bailaban os zocos e nas palleiras a xente aturulaba. Hoxe choran as lareiras, os zocos xa non saltan e as palleiras están caladas. Antes en cada aldea o pouco sempre chegaba. Nas casas vivía o gando e os veciños sempre a porta abrazaban. Hoxe xa non chega nada, o gando non ten parada e a xente está lonxana. Antes en cada aldea a vida respiraba. Hoxe casi suspira a vida por aquel vivir da aldea. Gracias. Vedes que a poesía de Ana fala das mulleres que traballan e soñan, dos corpos magoados que cargan con séculos de silencios. Paco, o teu turno. Traballos, bueno, creo que vas recitar pois, os traballos da Ribeira. Sí, e a barqueira. As barcas eran unha ferramenta, os arrieiros síguan sendo unha ferramenta tamén, bueno, non eran eles ferramenta, pero usaban unha ferramenta que era os sacos e todo eso. Bueno, vou ler antes de non me podo enrollar máis, que está aí uns algo retrasados. Dice: a pé do viño ás costas, a cesta, a corda e a sacha, polas estreitas congostas nos orballos da alborada. O carro canta no verde ao traverso da historia, polas retortos de sempre como o baldón e a roda. E nos cantís do outono de escairo en escairo, con molida e zocos, sobe peles da canado e baixa feixes de toxos, cabeceando entre os piornos do valado, con aturuxos e asubíos, como todos os anos. E agora pasamos á barqueira. A que ti queiras. Claro. O traverso de o Miño unha barca de amieiro. De freixo son os remos, de porto a barqueira. Din que ía en roca vella por gorxas de Valdecán, virando na roda dos tempos de Porto a Castro Candaz. Corremos en ida e volta de beira a beira a barca, loita coas olas mozas e de feira a feira agarda. Ninguén sabe como ela vai remando a contrafío, deixando a porta aberta para os retrousos do río e alentando o mesmo vao que seu pai alentara polos coutos da invernía agarrada á mesma táboa. E esta, recordos, dícese, esta xa é conocida, xa é algo vella, xa casi sei de memoria. Dixo, mollaba o pan en aceite soñando con ser moza. Por unha fiestra pequena ollaba chover pras fora. E entre sábanas de liño e un corpiño de seda tiña unha caixa de música tocando só para ela, co calorciño do verso cando decían a nena. Recordo o pan e o aceite e as velas de noite vella. Siga agardando os reis, recordos de cando nena. Gracias. Gracias. Paco, cada ferramenta converte en metáfora. Converte en compañeira, en maxia, en poesía. Bueno, tócanos música, o folclore galego. Perdón. Querida e adorada Galicia, terra máxica e eterna, quero vivir sen saudade de ti e sen dor por ter que maxinarte. Necesito do teu espírito gaélico e do son da túa gaita celta. Necesito vivir o carón do compás dunha fermosa muiñeira. Ana va a recitar música, venme cantar e creo que nos vas deleitar cun aturuxo. Non sei, bueno, se me sae. A ver. Ben. Primeiro vou ler a de música, non vai a ser que non me saia o aturuxo. A ver, eu vou ler a de música porque, bueno, por sorte teño un fillo músico, entón, pois, bueno, a música forma parte da casa e de Galicia, porque por Calquer sitio que vaiades, antes facíanse moitos saraos, había moitas cantigas, a xente sempre andaba cantando, aínda que estuvese maliña. Entón, bueno, léovos a de música, que di así: Poñer nun pentagrama sons cheos de ilusión e deixar tanta emoción en partituras con alma. Facer dos camiños a casa interpretando cada canción e xuntar nun só corazón o mundo de todas as falas. Iso é o fermoso don que a música nos agasalla, cos instrumentos que abrazan cheos de tenrura e pasión. A música convírtese en sol, os momentos que non escampan, para deixar en nós a cadea e a calma que sempre respira por amor. Venme cantar miña nena. Bueno, o aturuxo non sei se son aturuxos ou non son aturuxos, porque últimamente miña mai decía que aturulaba, ela que aturulaba moi ben. Eu lembro meu pai non cantaba moi ben, meu avó dicíame, a miña neta aínda é algo guapiña, pero cantar cántavos como un carro vello. O sea que, nada, pa cantar temos a Paco, que Paco si ten unha voz, eu teño escoitado e recoñezo que ten unha moi boa voz. Bueno, pois, venme cantar. Venme cantar miña nena, venme cantar á beira do río, que así alonxo a pena e acóugamo o sentido. Acóugamo o sentido coa túa voz sempre leda, venme cantar á beira do río, venme cantar miña nena. Venme cantar meu amor, que así tamén canta a vida. Venme cantar miña vida, pra que sempre cante o amor. Venme cantar miña nena, venme cantar á beira do río, que así moito alento chega e abrázame o camiño. Abrázame o camiño coa túa voz sempre leda, venme cantar á beira do río, venme cantar miña nena. Venme cantar meu amor, que así tamén canta a vida. Venme cantar miña vida, pra que sempre cante o amor. Gracias. Forza viva, palabra forte e voz tenra. Ana, esencia galega. Paco, creo que nos vas ler Romaxe no Faro e Os Maniños, pero vainos cantar Cara aos fornos de Cea. As tres, queres as tres? Eu. É que eu non sei se imos ben de tempo, sei como... Bueno, vamos a apurar algo. Vamos a apurar algo. O poema non se pode apurar moito, senón... Pero dice, eu deixo, falamos menos. Eu deixo de ler os poemas e cantas ti. No, pero É bon. Como va ti canta, ti canta. Non, mira, dice, da igrexa do Requeixo soben a Virxen María, seguida polos devotos para o faro en romería. Sumisos en oración cara a ermida alborada van buscando a salvación na fe que nunca se apaga. Da fonte dos Meniños, dese ollos os creyentes piden afianzando a fe ca mesma sinal de sempre. E todo se ergue no alto abrigando as certezas. Hasta a serra abre os brazos amosando a súa beleza. E agora, os miñotos logo... Gracias, non, non... No inverno entre ribeiras pousei os ollos no Miño e escoitei por vez primeira a linguaxe que fala o viño. Pingaba a fonte da Tan, fonte que amamanta o río, e un neno comía nas uvas nunha adega dos Maniños. Devolvo eco ás fervenzas, petos da vella machada, os que nacen na aubenza da cota contra as estacas. Xuntáronse forzas e versos nun versel cheo de escravos para il que fale por nós con feitos nos vindeiros anos, recordando os principios que protexen o seu encanto, como amo que coa ollada fai que medre o seu cabalo. Bueno, e agora ven o... Bueno, vou cantar un pouco da canción esta. Iba a cantar Toño Núñez, que está aquí, pero a ver si o animo, se lle gusta eu animo, que douma de cantar il e José Manuel do Castro. Pero bueno, a ver se o animamos desta maneira. Dice así. Ai. Gracias, estamos poucos e non a cantaba, pero bueno. Dice, cara aos fornos de Cea, dende as bouzas do farelo, Pola estibada do faro van arrieiros de Cambe e de Castelo. Entre silveiras e... No, xa non empecé, mira. Entre silveiras e... Como é, oh? Non me acordo agora. Pois mira que me puxe nervioso. Caros foros de cea... Non dou collido o tono, coño. Que además canto... A ver. A ver, no, espera. Volvo xa turular, eh. Cara aos fornos de... Nada, pois non me dou collido. A ver, ti cantara xa un día, non me acordo agora. Sí, eu tamén. Non, Entre silveiras e monte, crozas de xunca verde, todo é monte lobo amigo, todo amigo chouse se ve. Arrieiros van e veñen polos camiños do lobo, se a noite pecha o lonxe, arrieiros cara aos fornos. Silenzos da Martiñá, rompen as pedras do muiño, o xegrao en penas illas mañancea pan de trigo. Perdonade que saliu mal, non collín, non dei collido, non. Que desastre, que desastre, que desastre. Nada, nada. Paco, moitas grazas. Moitas Despois, grazas. cando acabemos, igual a volvemos cantar en otoño. Paco, fálanos da terra, pero tamén do tempo, da identidade, da música que latexa en cada recuncho da nosa Galicia fonda e eterna. Natureza, a ti, Carballo, sentinela do camiño, que asomas lizgairo no rexo valado do tempo, embistes o ar coas polas ao vento e vixías as leiras con amor de amigo. Ana, creo que va a recitar Castiñeiros e Carballos, e cambiaches natureza por outra, non? A terra. A terra. Sí. O caso é que ahora as atope, que xa me puxo nervioso isto. Bueno, é que... Por non dar cantado, claro. Castiñeiros e carballos son donos dos nosos lares, raíces de toxos galegos a forzas dos nosos notexares. Silveiras e valados son compaña nos nosos andares, luz dos montes galegos, o valor dos nosos lugares. Carcaixadas e orballos son alento dos nosos mares, vida dos sentires galegos, alma dos nosos amares. E agora era a da terra, se non me equivoco, xa a ver se a atopo. Non quero nin podo deixar de ser de terra labrega, pero o problema é que a atope. Bueno. Se non a atopo, volve cantar o Paco. Ahora xa recordaches o Paco. Eh? Sí, pero, bueno, pero despois cantamos así. Non podo nin quero deixar de sentir a terra nas mans, a terra, enxoita ou mollada, sempre me bica ao pasar. Non podo nin quero deixar de levar a terra no ollar, a terra, esperta ou calada, sempre ha de cantar. Non podo nin quero deixar de vivir na terra que fai, a terra, doce ou salgada, sempre ha de namorar. Non podo nin quero deixar de ser de terra labrega, de amar a terra galega. Moi. Ana traballa a palabra como quen labra a terra, coas mans espidas, con forza e verdade. Paco, creo que queres recitarnos Carballo de Pedroso e Pombeiro, non? Sí. Tiña aquí algo preparado, pero imos mal de tempo, recordando que as árbores e os que se perderon, bueno, as póntigas, pero deixémolo quedar. Vamos recitalo o Carballo de Pedroso e Pombeiro, e se queres unha andaina tamén que tiña allí. A que ti vexas, sí. Son cortiñas as túas. Bueno, as vosas. Dende que sigo a Carballo en Pedroso polos tempos, érguese maxestuoso con tandas lúas acentos. Campura de vello chouso, con frondas de vestimenta, vai resistindo os invernos e medrando en primavera. O cerne fala dos anos, nen sonríe nen se enfada, e quen agarda por tantos entre chuiva desnortada. Amamanta en lingua propia, fóndase en rugas na casca, deixa a folla pra historia, mantendo verde a alma. Os fillos xa son altas vigas, de balde bicando a braña, ladran semente e rutina, mantendo viva a esperanza. Landras, era, bueno, saliu mal lido. Dito. Este fíxeno onte, pedinlle a Xosé Carlos se eu podía poñer o Pombeiro, porque me, Unha señora de alí que fuña alí á presentación e tal, dixo, ven aquí e tal, e pra el, dixo, que non lle fas un poema a Pombeiro. Fago, iso sea ben, sea mal. Que estaba feito, e dice, onde se xuntan os ríos e a xente loitando pasa, como hai auga do muiño que por ninguén agarda. Amañece en Pombeiro entre as flores brancas e os arumes do outeiro van chamando á calma. Entre as follas que pingan mesturan micos de orballo para que presente siga recordando ser pasado, percorrendo novo tempo ao traverso dos recordos onde as inquedanzas nacen co medo a quedarse sós. Xa amañece nas devesas, erguen paxaros no niño, esparexendo a cor da beleza para seguir sendo domingo. E vou ler esta outra pequeniña logo. Esa está aínda sin labrar, aínda está, hai que labrar algo máis. <laughs> Dice, esta é unha andaina pola Ribeira Sacra que está feita, que sale desde Pincelo a la... xa, bueno, vai explicando por onde corre. Sigo a banda do río por unha senda sombriza e bebo na auga dun rego que baixa da vacariza. Chego ao cabo do mundo e todo é subir e subir entre aires de ribeira pra chegar a Cartemil. Secan as plantas dos pés, pisando en terra reseca, sen saber de quen é o camiño cheo de pedras. E sigo subindo e subindo para chegar ao Navallo. Entre ribeiras e pinos está o pobo abandonado. Xa acabou. No. Ás veces penso, cando escoito, non? Cando chego ao Viño Novo case sempre temos xuntanzas alí nas ribeiras. Bueno, temos a veces hasta quedádonos hasta as 3 ou as 4 da mañá recitando, bebendo viño, comendo castañas, pero o día contando 8, contos. O día 8 non ves, Eu non? <laughs> A veces pregúntome, digo, Paco escribe e parece que o Miño e o Sil lle sopran os versos. Que va? Nos seus poemas atopo o peso da pedra vella, o brillo do viño novo, o canto dos homes e as mulleres que traballan esos socalcos, esas sabas imposibles da Sacra, non? Ti sí que eres poeta. Sí. Sí, señor. <laughs> Esa é poesía pura, eh. Joder, é que non estás... Bueno. Pero é que nos cae a baba. Non te esforces tanto, sino, meu amigo. Cáenos a baba, verdad? É que... E non podía faltar a lingua, a nosa lingua. Lingua do carro e da rella romana, lingua das vacas xunguidas a cabezalla rexa, a nosa lingua, a nosa fala, a nosa voz eterna. Manterémoste con nós falándote, escribíndote e amándote, porque ti nos axugas a terra. Ana vainos ler A miña lingua é honra eterna. É así? Sí, así. Non digo máis nada porque a lingua é a que está. A miña lingua. Miña lingua queridiña, non por todos entendida, eres parte da tanta vida que sen ti non cantaría. Ti sempre nos aloumiñas, sen sentirte esquecida, e bícasme cada día como nai que por min suspira. Miña lingua tan amiga, por algúns tes morriña, mais sabes que non te olvidan e por ti todo farían. Sempre brillarás con alegría, pois as verbas sen ti morrerían, e por elas ti respiras para que sempre sigan vivas. Miña lengua queridiña, miña lengua galeguiña, a túa alma infinita fai fogar, fai valentía, alén desta fermosa Galicia. E agora, pois, é un poema que se titula Honra Eterna, neste ano que estamos no ano de Castelao, que non se poden tampouco esquecer del. Bueno, di así. Honra, lembranzas, amor e poesía latexan en San Domingos de Bonaval, no día da xenerosa e valente Galicia, que vive alentando por terra e mar. No mundo soan cantares galegos, escritos coa man de gran Rosalía, que dende as orillas do Sar legaron voz que sempre respira. Eterna verba do gran Castelao, que dende Galicia ata Arxentina forxou un camiño, legado e fogar, onde falar galego é unha loumiña. No mundo son os carros e os pazos, leiras nas aldeas e portos na mariña, levando feitos con alma no ollar, deixando fiestra para quen aniña. Honra eterna en Bonaval, ilustres galegos e galegas, somos e temos por existir vós, por eso agradecemos nós esta ofrenda de todos e de todas, cun sorrinte corazón nas mans, porque en San Domingos de Bonaval están todos e todas os galegos ilustres que fan que hoxe nós falemos galego. Ana escribe en galego porque sabe que a lingua é tamén un fogar, un lugar ao que se volve e no que se encontra sentido. Paco, lingua, falo galego, non? Sí. Bueno, eu contribuyo á lingua pois falando e escribindo dentro do que podo, e unos 4 libros de poesía, ou 2 ensaios, uns haikus, e na revista Cairón, que timos a honra de escribir con Toño Núñez, bueno, e algúns máis, non sei. Nós, xente do redor, e Xistral. Aparte de falalo sempre, claro está. Bueno, pois paso a ler a lingua e falando galego. Dice, a lingua é a herdanza que vai xunguindo os pobos, con direito á xuntanza de formas, xeitos e recordos. Loita por nome e apodo, fala pra seguir sendo, como si fora de un só por unha causa en galego, sen esquecer as pegadas dos que falan sempre, outras linguas non din nada nin lembran de donde veñen. Esquécense as costumes dos que xogan ás tornela e vanse perdendo ao lonxe e ao lonxe que lonxe queda. E agora, outra pequeniña que di: eu falo e canto en galego como a Servando e Dionisio, o mesmo que escoitei de neno as cantareiras do Viso, a lingua do San Martiño, que aprendín andando a gatas, e sigo a falando de vello mentras teña agallas. Moi ben. Moi ben. Moi ben. Non sei. Paco fala galego porque eu penso que non sei falar sen o galego, non sei falar outra Paco cousa. non existiría. Eu o inglés non sei ni palabra. Paco é palabra, pero eres palabra galega, Paco. Bueno, agora para rematar xa, quería vos preguntar unha cousa se tedes que definir a vosa poesía cunha soa palabra, como a definiríades? Terra. Ana, terra. Paco? Eu, música. Penso que está todo dito. A poesía E así, entre as voces de Ana Vila e de Paco Ledo, fomos viaxando hoxe por unha Galicia que fala dende o corazón da terra. Unha Galicia que non se perde porque se nomea, que non se esquece porque se canta, que non morre porque se escribe. Grazas, Ana, grazas, Paco, grazas por facer que a poesía non sexa un luxo, senón unha necesidade, por lembrarnos que a cultura galega nace do que somos, porque somos terra, somos lingua, e non nos podemos esquecer das mans que as traballan. Ana, moitas gracias por traer a dignidade do traballo cotiá ao territorio da poesía. Paco, grazas por facernos celebrar esa Galicia viva que fala dende a terra ao mundo, con esa sinxeleza túa que é forza. Grazas a todos e a todas por seguir acreditando na palabra e na cultura galega, por entender que cada acto coma este é unha semente, pequena, humilde, pero necesaria, que medrará nalgún corazón. Que a poesía destes dous poetas vos acompañe sempre como unha choiva mansa que non deixa de caer sobre o noso tempo. E que sigamos facendo do idioma un camiño, da poesía unha casa e da terra unha patria. Boa noite a todos. Estaba na despedida. Sí, pero Grazas. casi que despedimos.